Un balance moi positivo, moi positivo. A Semana das Letras Asturianas empezou cun acto moi guapo que organizou a Consellería na Caridade, no Franco, de presentación da Semana das Letras e presentación da revista Trabatel, el quinto número, e bueno, nese acto de presentación pois houve a lectura pública por parte de alcaldes e representantes dos municipios, de lecturas de textos, tanto poesía como prosa en galego asturiano. E bueno, la verdad que foi un acto moi guapo, empezou así a Semana das Letras. Despois tamén desde esta oficina na Semana das Letras pois facemos varios contacontos pola comarca en galego asturiano, polos relacionados con as bibliotecas e pros nenos dos colegios, e despois tamén en colaboración con a oficina del Parque Histórico El Navia. Se fixo como sempre a solta de libros, na actividade que sempre chamamos Al son das letras. E por último, tamén organizados da Consellería, se fixo a actividade moi guapa coas librerías, que na nosa comarca participaron as tres librerías da Veiga, que tuveron, pois, sobre todo, el Benres e a Nove, que era el día del libro, en asturiano e galego asturiano, pois tuveron unha dedicación especial á nosa literatura, os escaparates, pois, plenamente dedicados ao asturiano e ao galego asturiano, e así, además, tuveron toda esta semana que pasou, ¿no? Tuveron toda a semana e algúns ainda siguen con atención especial a nosa literatura, nos seus escaparates, e bueno, pois tamén cando alguén facía a compra, pois regalabanlle tamén un libro de cómic que foi traducido e editado en galego asturiano para esta ocasión, e que se titulaba Dibuxando un camín. Entonces eu penso que bueno, que foron actividades variadas e moi interesantes, e que bueno, que tuvo moi ben a Semana das Letras deste ano. Esperamos que para o ano que ven teña así de ben, incluso mellor, e que sobre todo que seña del agrado da xente, que houvese moita xente que se podese, por exemplo, acercar ás bibliotecas, onde tamén poñemos puntos de interés con literatura en galego asturiano, e aos escaparates das librerías, e bueno, se familiaricen e conozan a nosa literatura, tamén se animen a lela e a comprala e a disfrutala, ¿no? Que un pouco é o obxectivo. E bueno, entonces, pues eu creo que foi a Semana das Letras moi moi completa e moi guapa, e que esperemos que a del ano que ven pues, seña deste xeito, máis ou menos. Estáse dando a asignatura de galego asturiano como optativa en todos os centros da comarca, menos del CRA Occidente, que son nas escolas de Taramunde e de Santiso de Abres. Esperamos que para este ano que ven, pois xa tamén elos teñan dotados de maestro de galego asturiano e tamén ali se poda ofertar. E con eso estarían cubertos todos os centros da comarca.